A Xunta de Galicia pon en marcha un plan de reactivación asistencial en atención primaria co obxectivo de recuperar canto antes a actividade ordinaria. O plan conta con 4 fases que se prolongarán ata mediados de xuño, momento no que está previsto que a atención primaria recupere a normalidade. Co obxectivo de conseguir unha detección precoz e evitar así posibles rebrotes, un médico de familia poderá, ante calquera sospeita, pedir unha proba diagnóstica. Para que calquer médico de familia, ante calquer paciente que presente unha infección respiratoria aguda, poda pedir inmediatamente unha proba diagnóstica, unha PCR, que teremos obriga nos laboratorios de facela e darlle resposta nun prazo entre 24 e 48 horas. Isto é unha das novidades do plan de reactivación da atención primaria. Con este plan preténdese tamén potenciar a atención telefónica e limitar o aforo nos servizos de atención primaria. Ademais, corresponderá a cada servizo a reorganización das axendas e terán prioridade os pacientes máis vulnerables. Neste sentido, en todos os centros deberá haber 2 circuitos de pacientes, os pacientes xerais e os pacientes con presunta patoloxía COVID. Se as dimensións dos centros sanitarios non permiten a doble circulación de pacientes, se prevé no protocolo a posibilidade de comarcalizar os pacientes de patoloxía COVID nun centro de saúde dentro da comarca. Alberto Núñez Feijóo fixo fincapé en que este é un plan flexible que se irá adaptando segundo as necesidades e as circunstancias epidemiolóxicas.